Benvidos a Todo Mal, o programa que por fin está ben. Por qué? Despois da cabeceira. Todo mal. Que tal, Marcos? Por fin dixo que o programa Todo Mal por fin é todo ben, ou parte ben, casi ben. Sabes por qué? Ni puta idea. Primera noticia. Claro, porque é que vas flipar. Esta semana chegoume á casa. Atención, Atención, cuidado, a ver se podo con isto. Unha caixa de... Mira que grande é. Big Crafters. Big Craft. Estrella Galicia. Non esperei por facer o unboxing, pero bueno. mandaronme. Vou enseñar o que me mandaron. Vas flipar. Enseña. Mandaronme 1906. Bien, muy É correcta. a botella grande, non é quinto, Hostia. Grande, me forraron. grande. Estrella Galicia. Normal. Estrella Galicia. Por si eres modesta, non te conocen. Para. Unha mochila. Anda. Unha super mochila preciosa. E todo isto é que o que é máis acojonante é que unha... Espera, a ver se estou feito. Espera. Dios! Dúas caixas. Espera. A ver se sou capaz. Ai, fillar. Dúas caixas de Big Crafters. Mandaron-te dúas caixas. Con cerveza, con Estrella Galicia, ademais, con vino... É que é acojonante, porque ademais mandaronme cerveza. Non me mandaron esa porquería que xa... Non, mandaronme cerveza de Estrella Galicia, que fuerte. Encántame. E por fin todo mal, está todo ben ou casi ben. Jo, que guai, muchísimas grazas. Dúas caixas me mandaron. É que eu debo de ser unha persona increíble, debo de ser maravillosa, debo de ser super simpática. Dúas caixas me mandaron. A ver. Dúas. Xa mandaron-te dúas caixas. Sí, dúas caixas. Con dúas mochilas, con cada súa caixa. Jo, que guai, grazas. É que... E non será para compartir? Quero vos moitísimo. Non será mellor para compartir? Para compartir con quen? Con meu pai? A meu pai voulle poñer un quinto lá, claro. Voulle daste un quinto ao cuñado, porque é o que fai, sabes, cando che a cervexa é o que fai, que te xuntaste con teu cuñado. Eres amigo hasta dun cuñado. Vamos a ver. E somos dous facendo o programa. E che mandan dúas caixas. Eu creo, porque por lógica vietnamita, unha debería ser para mí. Bueno, entonces, como iba dicindo, dúas caixas mandaronme. É que forte. Sí, señora. Dame a birra. Dame a miña birra. Vamos a ver. Vamos deixar de facer o programa por pelexar por dúas caixas de Estrella Galicia e de 1906? E por mucho menos tamén. Por cousas máis simples, se enemistaron Crucirraya, que sei, Bertín Arévalo, os Tonechos, as cantareiras de Ardebullo, bueno, por cousas... Isabel Preisler e Mario Vargas Llosa. Non, eso foi porque Mario morreu. E nada avisou e pareceulle feo. Morre se non avisa, se non de puta. Pois moitísimas grazas por mandarme este agasallo, esta sorpresa, encantoume. Mandarnos. Mandar, a ver, tampouco hai que poñerlle, hai que ser un pouco máis hippie na vida, que che dicir todo de todos. Sí. Non pasa nada. Aquí está a casualidade que está na miña casa e que lle din a miña dirección. Sí. Aquí hai unha persona moi hippie. Moi hippie pollas, porque me estás pidiendo de mala hostia. Vamos a ver. Mira, se che mandaran chourizo, me daba igual. Se che mandaran coles de Bruselas, me daba igual. Se che mandaran chuletón, incluso, dábame absolutamente igual. Pero mandaranche cerveza. Entonces, que cerveza non lle xoga. Aparte que eu gostei moito que nos mandaron a cerveza a boa. Entón, claro. Eso é o que jode máis, verdad? Sí. Pois a ver espabilado, que queres que che diga? Ala, venga, a funcionar, vamos a facer un programa. Vou dicir unha cousa. Jódeme, pero me lo tengo bien merecido. Porque lle dixen,
Anda ti nas redes que sea unha porquería que non vale para nada. Eu os chistes, ti manejas as redes. E agora me veo la tesitura de que me quedei sin cerveza. Bueno, pues nada. Bueno, mira, o día que me contacte unha clínica de estética para poñer botox, paso a ti. Vale, de puta madre. E blanqueamiento anal, que me preocupa moito eso. Mientras tanto, a cervexa Estrella Galicia queda para min. Así que ese é o trato. É o Veña. que máis me jode de todo. Que non sei onde vives. Porque si non había este problema. Aparecíache aí e a tomar polo cu todo. Claro que sí, claro que sí. Vale, pois... Dios, eu porque non metería na nevera que xa abría unha. Bueno, non pasa nada. Despois á noite. Imos co programa. Non sei se darei remontado despois desto. É verdade, devia deixar para o final. Non pasa nada. Outro motivo para a alegría é que... Os motivos para a alegría tes ti. Eu xego como estaba. Pero é un motivazo. O sea, este motivo é que está o de Estrella Galicia, o de... Costa moito dicir o nombre. Big Crafters. Big é grande. E crafter creo que é encimera. Big Crafters. O de Big Eres como a tu noche, non escoitas cando che fala. Vale, pois hai un motivo de... Estás moi... Que un motivo para a alegría o de Big Crafters Estrella Galicia e outro motivo para a alegría. Síguenos en Instagram. Quen pode ser o máis importante do mundo que nos pode seguir en Instagram? Cañita brava. Non, Do mundo, dixeches? do mundo. Buah, que Vou dar unha pista, non é unha persoa, é un sitio. Hostia. Escarabote. Máis importante ainda. No, non lo hai. Igual, dime igual, dime igual. Pides papas. Pido papas. Pides papas, síguenos en Instagram. A discoteca Maicar de Santiago. Hostia! Flipas. Creesme ou teño que poñer unha captura de pantalla? Eu creote, pero a xente desconfía moito de ti. A xente desconfía, Eu verdad? tamén, Non? a partir de agora, perdona que che diga, que me virlaches a cerveza. Vale, veña, comparto, chu. Ves que estou na nosa conta de Instagram, vale? Todo mal. Aí Conta é do- onde che digo de que che mandan cervezas e despois non me las das. Sí. Pon aquí, búsqueda, xa pon aquí, discoteca Maicar, doulle e pon seguir tamén. Porque nos sigue a discoteca Maicar. Que me fa moita gracia que pon aquí, acabo de fixarme que pon que abre de martes a mércoles e de xoves a sábado. Que pasa con os domingos e cos lunes? Non son días de... La luna. de Dios, para salir. Incluso Maikar sabe que non pode competir con la luna. Entonces o domingo é como... Non sei se día allí que non. Discoteca Maikar, recordemos que é onde pasou a historia de... Como estaba salindo de fiesta e atopéme a meu irmán na discoteca Maikar, acerquéme a él e agarrou maxía e díxeme: aquí si queres ligar, tens que traer un cartón de leite. Ahora, discoteca Maicar, moi ben dar follow, eso, agradezo, de mil amores e todo tal. Ahora, así como Estrella nos manda unha caixinha de cervezas, Maicar tamén nos podía regalar unhas entradas para ir un martes, por exemplo, ali. Que che regale Maikar? Un porrero. Eu que sei, todo que sea así, dar me gusta. Vale, pois Non xa che que... gusta dar, justo che que che dean, que é moi Claro, distinto. no, claro, justamente dar como concepto hacia min. Ah, bien. E Vale. ao mellor que a palabra que estás buscando é recibir. É o que che gusta a ti. Pues sí, mira. Claro. Vale, vamos a comentar algunhas mensaxes que nos mandaron a xente que quere que lle resolvamos dúbidas ou que quere compartir pensamentos con nós, vale? Entón, había un rapaz que nos dicía: aposto forte a que no entroido de Laza vai haber xente vestida destos dous cun cromo por detrás e comentando a xogada. Estos dous refírese a ti e a min, creo. Está dicindo que no entroido de Laza vai haber xente disfrazada como a ti e como a min. Hostia, extrañame moito, pero ojalá. A mí parece raro porque pola miña parte é fácil, porque poso pelo así con as mechas un pouco vermellas de L'Oreal ou algo de trangallada destas que se van con dos lavados. L'Oreal. Se o compras en Amazon por 3 euros, digo L'Oreal.
Real, Bueno, sí, e vais cos dous lavados e a funcionar. Perfecto. A miña parte está increíble, ben. Ahora, a túa parte de ter que levar unha cama ao lombo xa... xa Pero me costa máis. tens que levar unha gama ao lombo, pena tens que facer. Eso sí, Eso é, claro, un traballo a medias. Pois non sei, molaría moitísimo que se disfrazara de nós alguén. O que pasa é que non somos característicos, non? Que levas? Uns cascos de papel de aluminio un ukelele, no teu caso. Bueno, podría estar ben. Que non sabes se somos ti e eu ou Shakira Bizarrap. Pero bueno. Vale, fagamos unha cousa. Toda a xente que vexamos disfrazados de Shakira e Bizarrap somos nós, e punto. Vale. Entonces, si vedes algún disfrazado de Shakira e Bizarrap, mandádenolo. A ver si cola por Porque nós. ao mellor estades despistados, pero somos nós. Claro, e aparte, isto é un Entroido en Galicia. Eu aquí quero dicir unha cousa. Ante todo, o Entroido en Galicia é maravilloso e brutal e hai os mellores disfraces, as mellores comparsas do mundo, segurísimo. Pero tamén hai que reconocer que hai as peores. Estou seguro que hai por aí dous dicindo, sí, poñemos isto e isto e parecémonos a Shakira e Bizarrap. E parecense máis a nós que a Shakira e Bizarrap. Así que, por favor, mandádenos todas as fotos que vexades de xente disfrazada de Shakira e Bizarrap a ver se nos cola porque uns se disfrazaron de nós. Claro. Sí, porque a túa parte é fácil, é chimpar uns cascos, e dime como se poden caracterizar. Con que vais con cara de cabreado, xa está. Sí, si vas enfadado e empalmado, son eu. Pois iso, E perfecto. para disfrazarse de ti tampouco é complicado. Por que? Vas con 2 caixas de cerveza, e a tomar... Claro. Hostita. Nada, se hai algún tolo ou algunha tola que se quere disfrazar de nós, mandádenos a foto, non sei. Joder, que se hai alguén que se disfraza de nós, morro ca ilusión, invitámonos a charlar con nós, mándolle unha... Mira, eu teño 2 caixas de cerveza, unha chega e a outra mándolle. Ai, que joder. Vale, seguinte mensaxe. Dinos unha rapaza. Podíades sortear unha cea con un dos dous por San Valentín, incluída con unha sudadeira das nosas do Todo Mal. Aí o deixo, a quen faga mellor a canción para o vosso programa. Porque no programa anterior recordamos que dixemos que nos molaría que alguén fixase unha canción para unha cabeceira, non? Entón ela propón que sortemos unha cea de San Valentín. Eu estou encantada, de verdad, da vida. Eu vou cear con quen sea. Si paga outra persoa. E dale. Eu... Pero vamos a ver, despediron, te o baixaron o sueldo, non me enterei, porque estás hoxe arrapiñando con todo. Entón, bueno, así seguro que sí. Ahora, estou segura de que se o que sorteamos é unha cea contigo ou conmigo, non manda a canción nin Kiko Rivera, que é o único cantante que se move solo por comer. Por non contarnos a nós. Bueno, Kiko Rivera e King África, os dous. Os dous van pola costilleta. Pero gústame que sorteáramos unha cena e unha sudadera. A sudadera que é, pois despois damos un paseíto pola de noite fai. Non, é que eu creo que o que ela quere é a sudadera gratis. É o de... mételle fantasía, amor, en plan, que é por vos, que é por vos. Non, é pola sudadera que mola a saco, quere. Será en plan, a min gústame tanto a sudadera que incluso iría a cenar con vos. Claro, Porque é un rollo claro. así. E aparte, seguro que é a única que sabe algo de música, sabes? Entón di, teños de ganar. Claro. Outra gallada que mande, tendo en conta como canta esta xente e o oído musical que ten, con nada que faga xa gano. Ahora, temos uns seguidores moi humildes. Porque eles mandan unha canción e a cambio nos mandamos unha sudadera e un kebab. Que non, o sea, non, porque eu tampouco podo pagar moito máis. Sí, os negocios non é o seu fuerte. Agora, se toca, diste, se vas ti a cenar, levas ya un kebab, non? Comigo non vai querer ir a cenar ninguén, porque son prácticamente a única vegana de Galicia que vai querer ir a un vegano. Así que nada, comigo nadie está interesado en ir a cenar. A ver, o malo non é o vegano, cara, ia ir contigo. Porque, claro, todo el mundo piensa una bonita fachada, sí, pero está podrida por dentro. A media hora decidir, hostia, que ven iba con outro gilipollas, Dios mío.
Porque non che conto os chistes. Rompo a cabeza, pero conto un chistecito. Pero esta... A Ai, Rottweiler de Douro. No, en fin, eres, vou pasar de eres, ti e ao carallo. eres un poquito más simpática que Fraga, que lo sepa. E ti eres un poquito máis normal de lo que parece. Pero bueno, non pasa nada. Veña, outra mensaxe. Que ataque máis gratuito aí. Vale, hai algo que me ten desconcertado e quería a vosa opinión. Cheguei de festa un día como un esterco e miña nai cando me viu díxome: cuídate rapaz que o corpo ten memoria. O tema é que non entendo por que a memoria a ten o corpo e a cabeza non se acorda do que comín onte. Non é que eu lera mal, está así escrito. Compro vocal e resuelvo. A ver, que, o chaval di que un día chegou como un esterco, que me encanta esa expresión, por certo. E súa nai dixe: cuídate rapaz que o corpo ten memoria. E di el: por que o corpo ten memoria e a cabeza non se acorda nin do que comín onte? Porque o lees dúas veces. Igual de velocidade e de entonación non me explica Que sí, nada. home, que sí. Sí, que el jódelle que, por exemplo, imagínate que pasas unha noite de sexo salvaje, telo que imaginar moi fuerte, que nunca che pasou. Pois o corpo ao día seguinte está como que de resaca, porque ten memoria. E di, que ben o pasei, que cansado estou. Claro, telo que imaginar moi fuerte, igual este non é o exemplo. Imagínate que un día vas a echar unha leira moi larga de patacas. Tens que Mellor. imaginar moi fuerte ti tamén eso, porque non traballaches en tu vida. Pois di el, hostia, ao día seguinte o corpo é como, e dentro de 20 anos o corpo pájaches. Sin embargo, a cabeza non se acorda de nada. Por qué? Porque é memoria selectiva, que se chama. Eu vai 20 minutos que non entendo nada. Vamos a ver. A expresión chegou feito esterco refiérese a ele. Vexo que vas 5 minutos por detrás. Sí, Vale, sí, vamos non a quero dar un analizar tempo, todo punto por punto. Chegar feito esterco. Eu teño chegado borracho a casa e como un caballero, pajarita al cuello e todo. Hai Sí. distintos tipos de borrachera. Sí, home, pero se non estás ti como un esterco, cheiras a esterco, eso seguro. No. Eu, Se non é unha boa borrachera. bueno, Se non chegas feito un asco ou cheirando que dá asco, non é unha boa borrachera. eu teño hasta vomitado con babero, en plan, todo perfecto, chamo. Non como a ti, que te emborrachas e gusta che morder. E dar patadas nas canillas. Pero bueno. Vale, eso. Tipo, que o corpo ten, que a súa nai dixolle, Cuídate, rapaz, que o corpo ten memoria. que o corpo ten memoria. Bueno, digo xo unha nai así que diríalle: cuídate, rapaz. Unha nai que fuma ducados, polo que visto. No. Como diría unha nai? Cuídate, rapaz, que o corpo ten memoria. Bien. Cruzando brazos, levantando teta e juzgándote. As nais gustalle moito dicir cousa con mirada juzgándote sempre. Mira. E cuidarás to, que o corpo ten memoria. É que a nós tamén lle gusta moito dicir cousas así, en plan, que dei de Sócrates, pero dixen mal as palabras, sabes? Vamos a ver, José Luis. O corpo ten memoria. E a cabeza non, porque te zumba 25 Cuba libres. E a cabeza fai o que pode. Pero se lle estás dando golpes, olvidas as cousas, joder. Vale, pois, outra cousa solucionada, cambiamos de tema. Venga. Mensaxe 4. Aquí esta, eu xa vos dixen, mandarme cousas, preguntas individuales, porque se son moitas, Espera, eu che dicen, iremos unha por unha. Será mellor. a ver, Xa lle dá pereza, tía, que preguiceira, la virgen. vale, esta vou che enseñar porque necesito poñer, o sea, necesito poñer unha imaxe, vale, que nos mandou. Vale. Tens que piselar con tu... No, non vou piselar nada, vou a non respetar o anonimato. Decidino así, bueno, cousas que paso. Venga. A protección de datos 1599 a tomar polo Hugo. A tomar por culo, veña.
A primeira mensaxe que nos mandou é dicíndonos, respondendo ás stories que puxen das nosas sudaderas e das nosas camisetas, puxenos: estades xa preparando a excursión de fin de curso e ides a Madrid ou a Mallorca? O sea, xa facéndonos os simpáticos. Pero bueno. mal, porque eu se vai ou a Salou ou a Benidorm, que Madrid ou Mallorca. Non, as excursións de fin de curso sempre son ou a Salou ou a Benidorm. Salón sempre. Vale, pero fun simpática e puxen jaja. Ainda que non me Que fixo falsa. puta gracia, Que falsa es, joder. Vale, seguinte mensaxe, dinos: na Coruña tedes xa onde vender o vosso viño. E mándanos unha captura dun bar que se chama Los Peores Vinos. Gustaríame ampliar, pero teño a capacidade informática dunha señora de 85 anos. Que non fixo o cursillo do Concello. Efectivamente. Aí o tedes, Los Peores Vinos na Coruña. O sea que xa podemos sacar un viño que temos onde vendelo. Si serán los peores vinos, que o cartel é de Estrella Galicia. Non é dun viño. Pero gústame moito porque o bar dá o que promete tamén, non? Sí, É sí, como nós, todo mal, os peores viños, en plan, pues vas aí, sabes que, vas tomar, bueno, unha cousa para esmorracharte e ir de festa, pero non vas buscar. Ahora, eu teño unha pregunta. O bar chamase los peores viños. Vas, pides un viño e está bo, teste que cabrear. Claro, non apagas. Non pagas, porque en plan, amigo, dixesme que era unha puta mierda e isto está rico. Entonces a mí non me engañes, cámbiame o nombre ou non che pago. Pois por min é a nosa nova sede. Porque hai viño, entonces tes sede. Pero bueno, se facemos unha quedada algún día, queda moi de racinguero, pero facémola aí un día. De racinero, o que queda é de 2002, unha quedada con K, unha quedada con K. Claro. Vale, que máis nos dixo esta persoa? Anónimo. José Esa Pulso. persoa anónima que xa vimos no Instagram. Despois dixo: Telegaita, o de atrás é unha cama? No. É a hormigonera. A ver, eu entendo que faga esta pregunta porque parece un cortello, pero non, é unha cama. Vale, veña, siguiente dúda resolta. É unha cama que ten outra... visto moitas posturas. Todas de dormir, pero veo moitas. E moitos cabalos no pescozo, é o único que veo. Sí. O único que veo a 4 patas foron cabalos no pescozo. Venga, sigue. Outra cousa que nos di é: Carla, toca algo coas guitarras, please. Hostia, coas guitarras. Estás a pedir máis ben, eso de please non. No, pero o Febi Gradi que pon toca algo cas guitarras, en plan a dos manos. No. A dos manos. Hostia, ponse siguiente a cousa. Entonces, bueno, tomei unha decisión ao ver esta mensaxe, Sí. que é dedicarche unha canción. Dedícame Unha canción el prostituto. Mira, vou dicir unha cousa, antes de nada. Antes de que cantes. Sei que vai a ser puteándome. Porque non tes... A ver, é unha canción que se me ocurreu de repente no coche, graveina mentre conducía no audio de WhatsApp, e agora vouche replicar tal cual. Sí. Sei que vai ser a putear. Porque Non é a putear porque non me dou tempo a pensala. O teu corazón non alberga cariño por nada, nin por nadie. Non me alberga cariño, perdona, por ti. Eso é normal. A ver se nos estamos por ninguna pensando. persona, polos animales pode ser, pero polas personas non verías agora. Bueno, pero ti especialmente que é especialmente mal. Que saludas a teu pai con gruñido, que lleva... É o máximo cariño que Eso é unha cousa de cariño. Pero non sei se me vai me joder máis que os puteos terte que ir cantar. Pero bueno, adelante, dale. Se non queres non che canto, Sí, estou deseando. É que teño un problema, ademais. Pensei na miña cabeza no coche con un ritmo, pero que a guitarra non sei trasladar ese ritmo á guitarra. Porque non sei, quero dizer, isto é atrezo. Vale, vou coller e vou probar. Dios, Non me mato. nin se levantou para coller a guitarra, pero se pode ser máis vaga. Vamos a ver. Vou intentar cantarche unha canción, vale? Déjame comprobar que se está grabando este momento histórico. Se é unha puta mierda, borrámoslo. Ah, no. Esto vai. Podes, gustaríame que non me miraras. É que fajo, marcho. E pon de miro, é que poñeme así.
Parece, por favor. Venga. Despois editámolo e póñeme do outro lado e parece que estou mirando para ti. E ninguén sospechará nada. Para fazer así, cucu. Vale, non mires, vale. Ti só me escoita, porque ademais así vouche cantar con muitísimo sentimiento e así meteste no papel. Podemos conseguir que te emociones, vale? Como nunha película de Almodóvar. A ver, veña, va, déxeme... Mire para a parede. E vou... Joder, dije. O sea, isto non é broma, tiene que estar mirando para a parede. Joder. Aí está o normal mirando para a parede. Vale, a ver, preparado, non? Non sei cales van ser as notas, vale? Non practiquei. É que tampouco non me parei 5 minutos a mirar como iba a facer isto, vale? Creo que se llaman acordes, pero aquí ten as guitarras eres ti e... Bueno, venga, va. Podo mira para a mirar, parede. si ou non? No. Vou probar a facer así un ritmo calcara, vale? Estame molestando moitísimo a guitarra para cantar. O sea, isto é increíble. Pero por que non pasa unha base de reggaetón, que é o que a ti che gusta, e cantas por riba? Bueno, vamos a ver. Eu vou dar así un pouco e dolle, vale? Marcos, déjame en paz. No te puedo ver por delante ni por detrás. A ver si me sigues, a ver si me entendes, por favor. Déjame falar. Non te cagues en Dios, porque despois quero pedir unha subvención. Non me dá rueda. Eu quero cartos e non mos dan. Non mos dá ninguén pola tua culpa. Verdad. ¿Por qué te cagas en Dios? ¿Por qué falas de putas? ¿Por qué contas chistes moi asquerosos e non os pilla ninguén? Non os entende ninguén e touriñan. Así non che vai a contratar. Ahora sí. Y así sería a canción. Oh, bien. Molestaba a guitarra para cantar, pero bueno. E como Gustouche. querías falar de que sabes tocar, Non, encantoume. non sei tocar, acabas de demostrar que non sei tocar. Esperábame moitos máis insultos. Chafei bastante ben. Gustouche. Home, dixeches que non lle fago gracia a xente que te deixaran paz, pero bueno, gustoume. Si obviamos o que di a letra, si nos quedamos con el sentimiento e el ritmo, bien. Vale, pues eso sería. ¿Queres decir algo? Quero pedir perdón a Ramoncín e a toda a xente que fai música neste país por o crimen que se acaba de perpetrar. Eu non sabía nada, estou colleme de sorpresa. Estou igual que vos, axordado. Quero que lle perdonedes. Na súa cabeza é espectacular, pero despois se la traslada para fora e... Siguiente mensaxe. Hostia, Tamén... cuidado. Calma ahora. No, estou enfadada porque outra vez en relación á nosa sudadera pon unha rapaza. Busco un mozo solo para que me regale a vosa sudadera. Todo queremos gratis, macho. Sabes que podemos facer? Un first date de xente interesada. Quero dicir que poña por diante que ten, o sea, que quero unha parexa por interés. Pois eu quero unha parexa que me compre unha sudadera. Bien, perfecto, veña. Eso non é o first date normal. Pois sí. No, que podríamos conectar é que nos mande un first date, pero sincero. En plan, o first date é todo mal, no que nós somos todo mal, porque asumimos que o programa que facemos é unha mierda e que non valemos para nada. E como somos Sobre todo ti, pero sí. Eu un día arranco e deixo a cama sin facer e marcho. Entonces, a xente que nos ve, a xente que valora a sinceridade e que son sinceros. Entón, a mí gustaríame un first date no que alguén chamara e dicir, mira, son un aproveitado.
A mí gústame que me paguen, gústame que me compre unha sudadera, gústame que me inviten a cubatas, e que a outra persona diga, pois xusto a min eso non me importa. E entonces, allí facémolle match. Entón, tío, o que estás propoñendo é que fagamos un Tinder de todo mal. Sí. E non che parece que non teño bastante con solucionar a miña vida sin ter que solucionar os demais? Sí. Porque tío dos demais velos moi fáciles, e os teus fares che montaña. Entonces, Verdad. nós solucionamos os do resto, o resto que nos solucionen a nós. Por exemplo, nós solucionamos o amor a unha parella, facémoslle match, eles danos 16.000 euros. Vale. Solucionamos os problemas uns aos outros. Claro, a mí solucionas os cartos e el solucionaslle o amor. Vale, Que é vale. moito máis importante que os cartos. Ojalá Bueno, poder depende facelo ao pa quen, revés. depende pa quen. Eu te dixo, se pa ti é importante o amor, eu soluciono o amor. Eso non se juzga, que che dicir. Pensei que ibas a dicir, si para ti é importante, o máis importante o amor, eres gilipollas, pero eu respétote. Pois bueno, Pero o que podíamos fazer era, nun directo de Twitch, meter por Discord a unha persona e preguntarlle, como estás? E que queres conocer a gente? E depois, se hai algún candidato, podémoslo meter tamén. E facemos de celestinos. estás dicindo que temos que facer o que fai Juan y Medio na canal andaluz, pero nós por Twitch, e Juan y Medio fai con xente de 85 anos e nós con 20 añeros. Bueno, non se dá libre, dibujo libre. Vale. E é unha cosa así, non é como de Juan y Medio. Aquí non vai haber chistes. A ver se a xente se vai a pensar que é lo que non é. Pois veña, vale. Quedamos de facer en Twitch, cando queirades, dicirnos que día vos vai mellor. Vale? Da semana, e logo, a partir de aí, organizamos e empezamos cos Twitch. Veña, e facemos isto e outras trangalladas, non hai por que facer esta porquería que se che acaba de ocorrer tampouco. Diste que é o mellor unha cosa que se che ocorre así en 5 minutos non vai ser o mellor que se nos vai ocorrer. Ainda que lle dediques 5 horas tampouco se che vai ocorrer nada mellor. Por que este acoso de arriba hacia mi persona? É super divertido. Ojalá Bueno, fóramos tres, porque así tamén lle metías hostias ao outro. Pero así é todo bum, e bum, e bum, e bum, e bum. pero sabes que pasa? Que se fóramos 3, chegarían 2 caixas de Estrella Galicia. Bueno, para mí serían igual todos. Sí, podemos ser 3 se queres. Ou chegarían 3 e estarías aínda máis contenta. Claro. Temos que ser 3. Vale. Abierta contratación. No, como isto. Abierto casting. Mario Casas, que faz? Vale, esta semana compartimos en Instagram un vídeo contando unha anécdota miña de cando era pequena, que era unha absurdez e unha malada tremenda. E que pasou? Que eu, para sentirme así un pouco acompañada, tivemos a idea de preguntar en Instagram si a xente lle pasara algunha anécdota similar, bochornosa, destas cousas que pensas cando eres pequeno, que despois diste, mi madriña, como pensaba eso? Vale, chegaron tantos. Claro, algunhas compartímolas, pero outras moitas non, e imos lelas agora e comentalas, porque é que me dá rabia que a xente quede sin rirse, sabes? Ainda que non sea con nós, que polo menos que se rían cas cousas que nos mandaron, porque me queda pena con eso. É buen plan. Entón, moitas moitas non pudín nin lelas eu tampouco, porque había tantas que vou ir lendo agora, vale, algunhas. Había tantas, non, que pasa que chegaronche 2 caixas de cerveza e tú eches ocupada. Tamén. Foi a mesma semana, sí. Entón, mira, unha, por exemplo, di: eu tiña moitas pesadillas de pequeno e miña nai chamou ao cura para facerme un exorcismo un sábado pola noite. O cura tiroume auga bendita pola cabeza e despois vimos Furor en Antena 3 e Santo Remedio. Para. O sea, está increíble, Pero o cura quedou a ver furor, porque... Ojalá. Imagina, mana, e o cura e o rapaz vendo furor, furor. Que, en verdad, o que lle quitou o demo foi ver Antena 3. Cousa rara, porque moita xente ver Antena 3 mete o demo dentro de todos os anuncios que hai. Que é como, Dios, 25 horas de anuncios, isto non é... E, sin embargo, el quitoulle o demo. Que dixo eu, se se che quita o demo vendo Furor, que che pasa se ves la Isla de las Tentaciones? Pillas unha ETS. Por Bluetooth. Foi moita gracia. Hostia, que a historia é maravillosa. No, esta historia é increíble. Porque
A nai que di, o meu rapaz ten pesadilla, voulle facer un exorcismo. A ver, como te estabas portando ti? Porque non é só porque No, teñes en pesadilla. plan, o neno de noite vendo a película esta do payaso, sabes, a de It e tal, todo este rollo, vendo só todo isto, por que terá pesadillas o cantigo? Terá o demo dentro, sabes? Bueno, a ver, o rapaz vía furor e iba pa cama. Non era bonito tampouco, pero os de furor e depois a dormir. Pero vai gracia que equipara que o cura lle bote agua bendita con ver furor ao mismo nivel de exorcismo. Sí, sí, sí. Molaría moito unha película del exorcista que en vez de ver a fulana aí levantándose da cama porque está o cura botando agua bendita, estuveran vendo de fondo furor. Eso sería unha peli preciosa. Maravilloso. A que andas, Almodóvar? Que te estás a facer mierda e isto que? O los Gavis, hai que facer isto. Vale, E vou ojo, contar. cuidado, hai unha peli de los Gavis aí, cun exorcista e furor. É chamarlle, é chamarlle. É bueno registrar, ya. Por si acaso. Furor de Va. exorcismo. Outra historia, vale? Di un chaval. Eu ainda recordo o de renuncio a Satanás, a sus pompas e a sus obras. E eu todo triste polas pompas de xabón. Confirmamos que todo o tema de misa, iglesias e tal nos daba algo de trauma, de Vale. pequeno. Podo preguntar unha cousa. Sí. É que son as pompas. Eu non teño puta idea. É que eu nunca escoitei a frase renuncio a Satanás, a sus pompas e a sus obras. No, porque nunca renunciaste, no. Va a renunciar ti a Satanás. Ti renuncias a baixar o lombo. Sabes que pasa? Eu tamén entendía mal, o sea, eu de pequena pasaba unha cousa que entendía palabras mal. O sea, de pequena, ao mellor hasta os 26 anos. Por exemplo, a canción de Hoy es noche de sexo. Eu sempre entendía voy a devorarte, negra linda. Por exemplo, non sei o que di. Nena. Pois eu entendílle sempre negra. E despois, por exemplo, sempre me pasaba que estuve moitísimos anos que a canción de Gadis ven a Gadis, el precio non é un problema. Eu sempre entendía, ven a Gadis, ofrécenos un problema. Eu, como vas tirar ao Gadis? A dicirlle, mira, teño un problemón. E a caixeira, a ver que cho arreglo eu. A ver, 7,50, veña. E o kiwi a 6 euros. Chegaron da do Gadis. É que non me lavo cos compañeiros do traballo. A ver, pois isto soluciono xo eu. Vai. O sea, entendín eso hasta o ano pasado, prácticamente. Vouche dicir unha cousa. A grandes rasgos é o que se fai. Porque ti dis, non me lavo cos compañeiros de traballo ou son todos gilipollas. Vas ao Gadis, compras unhas palmeras de chocolate e pasa, che. Entonces, ao final, entendestes máis ou menos, entendestes ben. Mais ou menos. Vale, outra que e destas hai varias que di unha rapaza. Eu pensaba que para pagar a letra do piso era pagar a P, a I, a S e a O. E di outra persoa contestou a isto e puxo. Eu pensaba o das letras do SEAT e pensaba que SEAT era máis barato que a Citroën porque un tiña 4 e outro 7, en plan, regalado, sabes? Pero ten sentido, pagar a letra, bueno. Claro. Porque entonces, él debía pensar, joder, os de BMW super pequeñito para que fuera super barato. E por eso, cando pagas en B, é super barato, porque é unha. Unha letra sola, entonces. Vale, que máis? Aquí di pensábamos que si comías dentro da pota, en vez de no plato, acabarías calvo de maior. Esta, gostaríame buscarlle sentido, pero... Ten. Se ti comes encima da pota, venche o vapor todo para arriba e ese calor abre os poros e caiche o pelo. Bueno, pois mira. Ou nesa casa a súa nai dixolle, salí de por aí que ides quedar calvos e dixeron, isto é verdade. Bueno, está increíble, mira. Eu pensaba que todos os da gasolinera, os empleados da gasolinera, se chamaban diésel porque meu pai sempre dicía, pois 1.000 pesetos diésel, 1.000 pesetos diésel. Isto molaba, en plan, imagínate, a Vin Diesel na Cepsa.
botándoche canto queres, 20 euros, vale. Si Vin Diesel traballara de gasolinero, esta é Galicia. Todo o mundo baixaría e diríalle 2000 pesetas, Vin. Por que esta é Galicia? Ese é o bonito de Galicia. Vou contar a historia do nada dunha amiga miña que me fai moita gracia que... Anónima. Anónima. Sabes que na palabra anónima vai a palabra Ana, verdad? Vale, a miña amiga Ana Punto, eso era, fai moita gracia que dicía a mí dame igual que subo a gasoil. Eu boto 20 euros, vamos ser 20 euros, sabes? Sempre pido 20 euros, boto 20 euros, dame igual que subo a gasoil. Outra historia. Meu pai andaba no mar e cando chegaban as cartas, miña nai dicíame que as mandara meu pai por unha gaivota en vez de dicirme que chegaran por correo. Eu despois andaba polo muelle correndo detrás das gaivotas para falar con elas e que lle daran recados a meu pai. Hostia, Mowgli del libro de la selva. Podemos dicir que foi a primeira persona que tuiteou. Isto é culpa das nais que minten por todo, joder. As nais... Necesidade. Son nais. Tan a risa. Non tan a que ti te críes. Tan a, mira, dixen yo estoy ando a rapaz ahora polo puerto falando cargaviotas, que son terribles. A mí miña nai tamén me dicía que un día íbamos ir a Disneyland París, que era cerca, que estaba aí ao lado da casa. Un día íbamos que é cerca, que está aí ao lado da casa. Eu pensaba que Disneyland París estaba aí en Santiago porque había unha torreta da luz así en forma triangular con luces rojas. E dixen, pois está Disneyland París, e por que non me levas? Por que me dis que vamos ir e se está aí non me levas? Cosas que pasan cando eres... Hostia, pois, xa que contas eso, hai aquí unha zona na que hai moitos prostíbulos. Non Non vou creo. contar nada raro, non vou contar nada raro. A esclavitud? No, en San Marcos. Ou había antes, ou non sei. Ahora solo está gallega, creo. Que bueno, No, pasamos co coche do lado dun prostíbulo moi grande. Entonces eu era un neno pequeno e dixen a meu pai, papá, que é iso? Porque, joder, tiña un super aparcamiento, era enorme, tiña luces, e, joder, eu era un neno. Moito despliegue, non? Claro, e dime meu pai, como que rápido e conciso e sin inmutarse como, hostia, non fagas ninguna cousa rara, porque o rapaz vaiche preguntar e é difícil de explicar. E meu pai díxome algo que xa non se di nada, pero que na miña época dixese moito, que dime, é unha barra americana. E eu quedei así fascinado, en plan, guau, chaval, flipa. Debe de ser e eu pensei, imagineime unha barra de bar de madeira, super chula e canteada. Era americana, e que nese bar había unha barra americana, e aparte eu vi as películas de vaqueros que tiraban as cervezas pola barra de madeira, e dixen, buah, seguro que te sentas e tiran xa a cerveza e collela así no aire, buah, que guapo, unha barra americana. Pensabas que aí estaba John Wayne, non? Claro, digo, hostia, que mola, chaval. É que non hai necesidade de mentir. Non sei, Pero meu pai non minteu, Bueno, Diximo que era, adornou. que no teu caso tua nai minteuche. No meu Sí. caso, meu pai tiña un fillo gilipollas. Deso non ten culpa meu pai, Deso non ten culpa. Hai que dar culpas. Vale, outra. Eu pensaba que era gitana porque os veciños me decían que gitana eres? E os chichos no coche confirmaban a teoría. Sí, moi galego dicir eso, non? Sí. Que gitana eres, vale. Bueno. Outra. Hostia. Eu pensaba que o chorizo albino era blanco porque era albino. Joder, pero isto hai que ter un conocimiento da lengua Verdad. española albino. A veces me pequena que é un albino. Sí, por qué. Porque había cando éramos chavales, había un zoo, no zoo de Barcelona, había un mono. Sí, un chimpancé, non sei, algo. Gorila. Un gorila albino, pode ser. Verdad. Que se chamaba Copito, que morreu con 15 anos e facíamos o chiste de morreu Copito, mellor que morrera con el que sin el. Debe ser por iso logo. Claro. O que é un chaval super listo, a ver, tampouco. Eu pensaba que facerse unha palla era meter unha palla por o buratiño. Hostia. Por cal buratiño? Por cal vai ser? Pero non o intentou, esperemos. Acábalo de entender agora, Sí.
Joder, unha palla pola uretra, así. Joder, que desagradable, me está doliendo el pene. Sí, isto non había necesidade. Vale, outra. Eu pensaba que se comías no váter, a comida baixaba rápido e ao cagar adelgazabas. Porque como ten que... Xa non é que penses que adelgazas por cagar. Non, non, non. Que se estás a comer no váter. Hostia. Rollo tobogán, sabes? No, comes e... O que comes no váter é gratis, porque xa o vas botando fora. Pero tamén é unha pérdida de tempo, é absurdo, non? Porque se entra e sale xa no momento, Hostia, ojalá. pero que bueno, porque só che sabe ben, non? Claro, sabe che de puta madre, non engordas, ni che fai daño. Comerías 18 donos. Ta, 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 brrr, ala. É un pouco así os métodos que usou Isabel Preisler, non? Bueno, hai a mítica que esta recibímola un montón de veces, que é de que na droguería pensábamos que vendía droga. Que pensei no moitos anos. Bueno, eso pensámoslo todos, pero tamén, joder, unha cousa que está así, ten, sabes, que todos os rapaces o pensan, como non hai ninguén que no colegio te diga, mira, en vez de aprender a facer a tabla de multiplicar, vamos a dicir nada. En vez de aprender, aprendeste na vida. Que aprender cousas que, joder. Claro, pero que repito de antes, son nice, están a rirse. Vamos a poñer esta droguería e que os nenos anden flipando. E dicir ao neno, boa droguería, que lle poden dicir, boa de Charo. E era igual. A mí pasaba unha cosa, que cando era neno, que había unha droguería en Curtis, e a dueña da droguería era andaluza. E entonces a mí como que eso me daba máis sensación de drogas aínda. Era como en plan, claro, é unha droguería porque a ti é da fora porque anda aí a vender la droga. Dios, que racista. Sí, pero de neno eu via unha persona estranxeira e por que en todos os comercios hai un gallego e xusto no que se chama droguería hai un andaluz? Porque, hostia, eso canta por todos os lados. Sospechoso. Vale, outro día, cando cheguei a Galicia e leía perruquería, pensaba que era peluquería de perros. Esta ten pinta de que non era pequeno cando pensou isto, No. Aparte, vou dicir unha cosa, por moito que sea Galicia, onde pon perruquería? Nin na Gallega. No, que da gallega ten que poñer salón de peiteado. Porque na... o sea, en Galicia unha peluquería chámaselle pelos, sabes, tintes. Ou o nombre da fulana. Sí, ou rizos con arroba. Gostei moito as peluqueras poñerlle un nombre cunha arroba no medio, sabes? Cabellos. O da arroba era para os cibers. No, en plan, ao mellor unha peluquería que se chama Cabellos e ao unha arroba. Sí, sí. Así. Eso sabes por que debe ser. E arrobas en vez de CK. Eso sempre. Eso será o mellor dos vapores do tinte. Que se colocan un poquito e a lo mejor poñemos nos creativos. Pois sí, eso é super típico. Pensaba que na Terra Cha quedaba en China. Terra Cha, bueno, sí, pode ser, non? Chin Cha, Terra Cha, bueno. Que dixo? Eu de pequeno pensaba que tiñamos o estómago dividido polo que comíamos, por eso iso de deixa sitio para o postre. Hostia, como traballan as cabezas, É que claro, hai que escolarizar os cativos desde máis pequenos, porque non lles pode dar tanto tempo para pensar. Bueno, esta, que Zara Home era roupa de machotes. Claro, esa pero vamos, esa pensámoslo con 22 anos, cando... Sí. Isto pensase de pequeno, se eres moi pequeno ou se eres moi vello. Os vellos tamén pensan eso. Claro. Nas dúas edades. Despois, outro pensaba que os tanatorios eran as escuelas dos ricos e seguro unha marca de chicles. Pero por la cara. Bueno, o de seguro unha marca de chicles, bueno, que sei. Pero de que os tanatorios eran as escuelas dos ricos. Non sei. Porque iban todos de negro. É moi triste, non sei. En traxe. Claro.
Di, bueno, polo meu rollo uniforme. Ti imagínate, élite nun tanatorio. Iso ten que ser. Follaban só cadáver, fijo, porque en élite... Eu pensaba que xogando ao FIFA na PlayStation 2 metía goles en propia e pensaba que estaba ganando. Pero vamos a ver. Hostia, pero es que esa non é a PS2. Ou que? Que eu che dixo, ti estás xogando ao fútbol e metes os goles en propia e dices, ai, vou ganando, que me tiro... En plan, non funciona así. O que pasa é que és un tramposo, joder. A ver, eu debo reconocer que algunha vez, cando A eras moi ver, catío, que estaba xogando ao FIFA, e isto de que de repente vas perdendo 4-0 e ibas ali e puñerlle de moi pequeno, e collías e día, cambiar de equipo, e puñame no de 4-0 e bien! os méritos para mí, para mí. Non é só o que seas un inútil e fagas perder este equipo, sino que cando están perdendo te cambias por outro e ole. É un pouco a fórmula Toni Cantó. Que é esta? Pensaba que a tía de meu pai tomaba a siesta cun ollo aberto para vigilarme e a pobre tiña un ollo de cristal. Hostia, que fuerte, tío. Si, di, todo sonrisas, a non ser que o que deixaba aberto era o outro e si que estaba bien. Hostia, mira, outro. Que collían a enfermos terminales nos hospitales para gravar mortes nas películas de indios. Que fuerte, tío. Mola porque iban ao moribundo e dicíanlle, vas a facer o papel da túa vida. Vas morrer, pero hai que dar para a posteridade. Este papel vai estar de muerte. Ni feito para ti. Claro, está o chaval vendo que sei, El Señor de los Anillos e traumatizado, en plan, Dios mío, canta xente tuvo que morrer aí. Que menuda jeripia aviar veu ese ano, mi morreu nosotros. Vi outro, que aos lagartos, cando se lles caía o rabo se convertía en serpe. Hostia. Pero iso está maravilloso. Hostia, son a leyenda indígena de algún pueblo do Amazonas, en plan, si lle cortas o rabo, le cortaron el rabo al dios lagarto y de ahí salió la diosa serpiente. Hostia, qué genio. E outro de animales. De cativo corneoume unha vaca e pensaba que por eso quedara medio tolo, pero non. Foi por outra movida. Sí. Hostia, pensaba que cando che daía a tripa por fame era que se estaba autocomendo o estómago para sobrevivir. Joder, que chungo. Xa comía bocadillos de chocolate, imagínate así, si penso que o estómago se autocome. Que concepto. Si te ves con fame, o teu corpo comes a sí mismo. Me cago en Dios, eu tería un bocadillo sempre na man. A mínimo rugido. Creo que é o que lle pasa a Froilán que cocaína. Esta tamén mola, que dicía que si lías unha palabra calquera ao revés era en inglés. Por exemplo, casa, en inglés sería a sac. Esta vez compartimos, eso está guai. A mí pasábame un pouco eso, que era como eu dicía que sabía falar inglés e facía wachi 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 wa wachi wa wachi wa wachi wa. E xa, para mí xa era inglés. Cantaches unha canción dos Spice Girls. Claro. Esta compartina porque me fixo moita gracia, que di, un can atacoume e ao escapar caín e quedei inconsciente e eu dicía que morrín e resucitei. Hostia, puto dramas desde a infancia. Lo que nos gusta un dramita. Chef, e máis aparte todo flipado despois, en plan, fálame tranquilo que eu me estou resucitado, chaval. Eu vine de entre los muertos, a min con respetito. Eu, Jesucristo, estamos aí ao mesmo Oye, pero, nivel. digo unha cousa, se ti te crees que resucitaches,
Teñen que ter moi pouco medo a todo, porque é como un plan, a Claro, mí, que che van disparar, e ben mañá, e outra vez para arriba, sabes? É como, andas como un salvaje pola vida. e as hostia peito hinchado, en plan, dame, que? Pensaba que Taiwán tiña que ser o sitio máis divertido do mundo, porque os xoguetes sempre poñían Made in Taiwan. Tamén ten todo o sentido do mundo. A Para min o verdade sitio máis divertido do mundo era a Coruña, porque estaba Toys R Us. que sí. Esta pensaba que se un gato incubaba un ovo, salía un gato do ovo. Que depende de que animal o incubara, salía o... Non está mal, non está mal. Isto é un pouco como o chiste ese de si comes pollo cagas mierda, pero si comes mierda non cagas pollo, non? Que é un chiste moi gracioso ou un experimento moi fallido. Calquera cousa. Isto tamén de jaliñas que di, cando meu pai cando meu pai iba a pechar as jaliñas eu pensaba que me abandonara, como ir para, o sea, como ir buscar tabaco, pero en vintage. Joder, si que é un trauma que teu pai, as jaliñas en principio pechántese todos os días. Sí, todos os días co corazón Síndrome de encollido. sentirse abandonado. Hostia, que eso non se sinte así nin que corribara con súa nai. A que distancia estaba ese gallinero? Para que lle dera tempo a rapaz a pensar, abandonoume papá, abandonou. A que distancia ou cantas jaliñas había nesa casa, Dios mío, para andar atrás dela. Ah, está increíble. Eu sou un miope dun ollo e pensaba que un dos ollos servía para ver de lonxe e outro de cerca. Toda a lógica. Toda a lógica. Vale, e esta outra que tamén me gusta moito, e espero que fora moi de pequeno cando se dou conta de que estaba equivocado, e que di que pensaba que na señal de tráfico, cando pon o porcentaje da pendiente, creía que ese era o porcentaxe dos coches que caían polo precipicio abaixo. Joder. En fin, que hai moitísimas máis, pero non sei, non podemos comentalas todas, que xa é noite e me está papando a oscuridade. Sí. Tens algo máis que añadir a este capítulo? Sí, que foi un capítulo super divertido. Que o pasamos moi ben lendo as vosas anécdotas. É que si, por favor, nos mandades agora dos vosos avós, dos vosos maiores, estaría moi divertido para fazer unha comparativa de as anécdotas dos nenos versus as anécdotas dos avós. Sí, molaba. Estaría guai. Que, decía a miña avoa, sempre, a vellez dúas veces niñez. Entonces É creo que que de poden miña ser avó, aínda máis locas. eu de miña avó xa compartín tantas e tan tolas que Sí. teño que repasar se queda algunha por aí, que seguro que sí. Pero, bueno, nada, hasta aquí o programa de hoxe, parece ben. Pareceme fantástico e maravilloso e que teñen que facer agora? Teñen que ir ao noso Instagram, se queredes, podedes vir ao noso Instagram, ao noso TikTok, ao noso YouTube, a iBooks, a Spotify e a nosa tenda a darnos un cariño, un like, un follow, unha compra, o que queirades. E sobre todo a rirvos, por vida a sobre rirvos. todo a E rirvos. depois xa está. O resto, pois para nós que nos dá unha caricita, non molesta. Pero non pedimos tampouco, pero non. Nah, o importante é que o pasedes ben. É que haxa festa. Que está a Sempre. comisión renqueante, que ao mellor non se xunta un poquinho. Ah, sí, mira, si a dúda está entre darlle a comisión de festas para levar ao combo dominicano ás festas e comprarnos o noso algo, dadlle sempre a comisión. Comisión de sempre. festas, siempre, Comisión de festas, sempre. Así que nada, por mí xa estaría. Vémonos a semana que ven no próximo programa. Por mí xa estaría. Bien. Dixino mal, perdón. Cortamos. Xa chimo unha mágoa aí de brega. Non sei por onde salir. Bajo ben agora. Vémonos a semana que ven. Por mí xa estaría. Chao, Chao, sis. Sigis.